Máis de 1000 deportistas de 37 países distintos daránse cita a vindeira semana en Pontevedra. O farán para participar no Europeo Júnior de Loitas Olímpicas, un evento que volve a situar a cidade no mapa internacional. Es la cita más importante que se va a producir en el continente, en este caso en España, después de los Juegos Olímpicos de Barcelona. O campeonato dividirase en 3 modalidades con 10 pesos en cada unha: loita grecorromana, loita feminina e loita libre olímpica. Os representantes das diferentes administracións están convencidos de que este evento traerá a Pontevedra moito máis que deporte. Estamos a falar de unha proxección non só da cidade, non só da provincia, senón de todo Galicia, que nos interesa moito, porque hai 3 aspectos: un aspecto de retorno económico directo pola xente que se acerca aquí, outro de estar sementando cara ao futuro e posicionar a provincia e as Rías Baixas e Galicia no mapa tamén de cara ao futuro, e logo outro de promoción, porque un evento da categoría deportiva de élite como este e os outros, pois tamén anima moitísima xente a facer deporte. Esas 1500 persoas de 37 países van a coñecer, pois eso, a nosa ciudad, a nosa provincia, as nosas Rías Baixas, e van a quedar enamorados de Pontevedra, como non pode ser de outra maneira, porque témolo todo: temos paisaxe, temos gastronomía, temos clima, que como siga así esta temperatura, pois van hasta poder disfrutar das nosas playas, e son persoas que seguramente volverán. O evento desenvolverase no Pabillón Municipal dos Deportes en horario de mañá de 11:30 a 2:30 e pola tarde de 5:30 a 8:30. Os deportistas que consigan situarse entre as 8 primeiras prazas poderán clasificarse para o próximo Mundial Júnior de Estonia. Así que estade ben atentos, porque os galegos, tanto Nerea Pampín como Santiago Sánchez, teñen claro cal é o seu obxectivo. A miña meta é quedar campeón, va. Mal.